Buenas tardes. Buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidos a la conferencia que en breves momentos nos ofrecerá el doctor Reimunde, especialista en neurocirugía, al que agradecemos que accediese a acompañarnos. Es para todos nosotros un verdadero privilegio el poder contar contigo de nuevo. Estas conferencias de carácter divulgativo también tienen el objetivo de unir a nuestros vecinos, pero no solamente a los de nuestra parroquia, que nos acompañen vecinos y vecinas de otras parroquias, amigos y amigos de Lugo, realza la labor que intentamos llevar a cabo. Nosotros, desde la asociación, tenemos claro que el objetivo debe de ser el de unir y llegar cada vez a más vecinos, no limitar, ni restringir, ni intentar dividir. Hay que buscar siempre ese vínculo que nos una en nuestra diversidad por encima de nuestras diferencias. Expresar nuestro cariño y agradecimiento a la dirección del Hotel Torre de Núñez por continuar permitiéndonos disfrutar de estas magníficas instalaciones para nuestras actividades. Es muy necesario ponerlo en valor y más en la actualidad por su colaboración y cooperación y de una manera totalmente altruista. Para Torre de Núñez, lo primero son sus vecinos y vecinas, como llevan demostrándolo y continúan durante muchos años. Nos sentimos verdaderamente muy agradecidos al Servicio de Audiovisuales de la Diputación de Lugo por prestarnos su ayuda técnica y humana para que todo salga a la perfección. Agradecimiento especial a su directora, Marga Soilán, y a Pablo Rivera, diputado provincial responsable de esta labor. Nos pone muy contentos y orgullosos la confianza que demuestra el doctor Reimunde con nuestra paraasociación. Muchas gracias. Pedro Reimunde nació en Foz, criado en Alfoz y adoptivo de la comarca de Burela. Neurocirujano en el Hospital de Lugo, profesor asociado de Patología Quirúrgica en la Universidad de Coruña, doctor en Fisiología Humana por la Universidad de Santiago de Compostela y licenciado en Ciencias del Deporte y diplomado en Fisioterapia por la Universidad de Coruña. Autor de muchas publicaciones en congresos nacionales e internacionales y en revistas científicas de alto impacto. Y profesor en decenas de cursos para diferentes universidades e instituciones y socio de diversas sociedades científicas médicas nacionales e internacionales. Como recordatorio, señalar que mañana, miércoles día 12, a las 8 de la tarde, en el Salón de Actos del Seminario Diocesano de Lugo, se conmemora la Jornada del Enfermo, organizada por don Miguel, párroco de nuestra parroquia, desde la Delegación Pastoral de la Salud de Lugo. Habrá una conferencia llevada a cabo por el doctor José Conde. Por último, es importante para toda asociación el poder contar con la presencia en sus actividades de los distintos representantes de las administraciones públicas. Agradecemos la presencia de Paula Alvarellos, alcaldesa de Lugo, María Isabel Rodríguez, su delegada del Gobierno en Lugo, Miguel Fernández, diputado provincial del área de Formación, Enseñanza y Economía del Conocimiento, Javier Arias, delegado territorial de la Xunta en Lugo, Mauricio Repeto, concejal de Dinamización Económica, Ana Velleira, concejala de Cohesión Social y Territorial, Ana Traseira, directora de la UNED en Lugo, Sagrario Sánchez, jefa territorial de Cultura, Educación, Formación Profesional y Universidades de la Xunta en Lugo, Javier Vázquez Nodal, jefe territorial de Presidencia de la Xunta en Lugo, Carmen López Silva, subdirectora asistencial del Área Sanitaria de Lugo, Monfort y Amariña, Luis Miguel Romera, comisario jefe provincial de Lugo, Aurora Guas, concejala del Partido Popular de Lugo, Luis Abel Fernández, secretario de la Federación Vecinal, el doctor Neira Pampín, especialista en urología, que esperemos que se incorpore en breve, y Santiago Torres Lavandeira, director en farmacia. Quería expresar a Santi Lavandeira en público mi máxima gratitud por un tema que él y yo sabemos. Muchísimas gracias y os dejo con el doctor Reimunde. Me levanto ya, ¿no?
Boas tardes a todos e a todas. Primeiro, dar as gracias a Carlos e a Asociación de Veciños de Conturiz e cidadáns da cidade de Lugo pola invitación e por vir aquí a escoitar esta conferencia. Esperemos que seña do voso agrado. E ademais, quero agradecer a Carlos. Eu xa dixen isto máis veces cando vin a dar aquí conferencias. Creo que é unha actividade moi intelixente e esencial, eu creo, necesaria. De forma que creo que en moitas ocasións hai como un muro opaco totalmente entre os profesionales médicos, sanitarios, e os pacientes, os usuarios do sistema sanitario, non? E que moitas veces o que falta é comunicación, e que podamos xuntarnos e falar de ti a ti. Entón, este tipo de cuestións que ao final son educación para a saúde, para a poboación, creo que son moi importantes e que seguramente aforrarían miles de millóns de cartos a nivel sociosanitario na nosa sociedade se se fixeran de unha forma máis sistemática, ordeada digamos, organizado de forma habitual. Entón, noraboa por este tipo de iniciativa, parece moi interesante e moi inteligente. Moi ben, pois nada, vamos a facer unha conferencia. O título máis formal sería Educación para a Saúde na Patoloxía Degenerativa de Columna. É un título un pouquiño máis de andar por casa, digamos, sería o que os pacientes deberían saber sobre a patoloxía de columna. Vale? É dicir, intentei, aínda que hai moitas cuestións, por suposto, científicas e médicas durante toda a conferencia, vou intentar trasladala dunha forma que todo o mundo, señamos médicos ou non, podamos entendela de forma máis ou menos sinxela. Para salir de aquí con unha serie de cuestións claras de que é o que teño que facer para previr ou tratar incluso a miña patoloxía de columna ou a patoloxía de columna dos meus familiares ou veciños. Vale? Entón, vamos a dar unha pequena clase rapidísima de anatomía de columna para que despois seña máis sinxelo poder entender algunhas cuestións. Vale? Entón, isto é unha vértebra lumbar en este caso, que ten un corpo, sería estes corpos vertebrales, despois ten un arco posterior con un pedículo, que son estas estruturas de aquí, a lámina e a apófise espinosa. Os lados ten apófises transversas e aquí ten as articulares. Estas son as articulares superiores que van a articular coas articulares inferiores da vértebra de arriba. Entón, isto é un pouquiño, así rapidísimamente, a anatomía da vértebra. E, entre cada vértebra, entre cada corpo vertebral especificamente, temos o disco intervertebral, que está formado basicamente por dúas estruturas, un anillo fibroso e un núcleo pulposo. Diferente desde o punto de vista histolóxico, pero non vamos a meternos en detalle. Simplemente temos que, por ahora, saber isto. Despois, importante, a columna vertebral ten unha función importantísima estrutural de sostén. Xa vos podedes imaginar, é como un pilar o que soporta e que de alguna forma dá apoio para o resto do sistema musculoesquelético. Pero ademais ten unha función moi importante que é de protexer a médula espinal e os nervios raquídeos. Vale? Entonces, a médula espinal realmente vai por este canal que se chama canal vertebral central, é como un tubo que vai por aí dentro, que vai por aquí dentro, por tanto, vale? Pero que non ocupa toda a longitude da columna vertebral, sino que vai hasta a altura da primeira ou segunda vértebra lumbar. Aí acaba en forma de pico, chamase cono medular, de feito é o final da médula espinal, e a partir de aí salen unha serie de nervios, como estos, que se chama cola de cabalo, porque realmente sería un cono e pois unha serie de nervios que son como se foran unha coleta, unha cola de cabalo, que son un conxunto de nervios que emerxen do cono medular. Serían os nervios xa lumbosacros, non? A cada altura, polo foramen de conxunción formado entre unha vértebra e outra, van a salir os nervios raquídeos. Estos, por exemplo, de alguna forma representa como salen os nervios raquídeos lumbares por cada
a burato de conxunción, que sería este de aquí, que sería o mismo que este de aquí. Entendedes? Bueno, entón, isto un pouquiño para que entendades despois as cuestións que vamos a ir explicando pouco a pouco. É unha clase de anatomía moi rápida e das funcións da columna vertebral que creo que nos vai permitir entender a conferencia mellor. A patoloxía de columna, a columna vertebral en xeral e a patoloxía de columna é, de alguna forma, unha fonte inagotable de falsos mitos. Porque todos temos un fisioterapeuta que nos dixo que facer isto era malísimo. Un veciño que se operou dunha hernia discal e dice non sei que da ciruxía. Un médico de atención primaria ou un médico especialista en outros temas que comenta algo con respecto á patoloxía de columna ou a unha hernia discal ou o que fora. Que nos facemos unha resonancia e temos unha hernia discal, entonces ese vai ser a causa de todos os nosos males. Entón, hai unha cantidade innumerable de falsos mitos en relación á columna vertebral. Vamos a intentar hoxe salir de aquí con cuestións, todas elas, e vedes en cada diapositiva, é rarísimo que eu vai a falar algo que seña da miña propia produción, sino que en cada unha das diapositivas, ou polo menos no 95% das diapositivas, vades a ver abaixo a cita de onde eu saco a información, de forma que seipades que toda a información está basada na evidencia científica, na literatura científica, non en ideas ou en hipótesis que eu plantexo. Vale? Entonces, para romper un pouco o xeo, vamos a facer como unha especie de trivial. Non vamos a contestar ni levantar a mão ni nada, vamos a ir un poquinho máis rápido para avanzar. Pero pensado para vosotros, eu enseguida vos dou a solución. Vale? Entonces, é para romper o xeo, para que vexades a cantidad de falsos mitos que podemos ter en relación á patoloxía de columna, especialmente en relación ao disco intervertebral. Entonces, empezamos con isto. Que credes que é máis agresivo para o disco intervertebral soster un peso de 20 kilos cos brazos extendidos diante do peito, cando sempre se nos dice que temos que levantar os pesos pegados ao corpo, non? Ou subir escaleiras de dúas en dúas. Entón, seguramente todos razonablemente estedes pensando que o primeiro, e realmente a ciencia dícenos que a presión sobre o disco é exactamente igual en unha actividade que en outra. A mesma. Canto credes que daña o disco intervertebral os traballos físicos duros realizados durante toda unha vida? É dicir, imaginadevos, aquí, además na provincia de Lugo, un gandeiro da Terra Chá, coa súa explotación agraria, que ten que facer moitas actividades de coller pesos, de transportar, de tractor, etcétera. Por exemplo, por poñer un exemplo, dunha vida claramente con traballos físicos duros. Credes que isto afecta moito, afecta pouco, non afecta? Seguramente estedes pensando que debe afectar bastante para o disco intervertebral. E realmente non afecta casi nada. Sabemos hoxe en día que isto que está en rojo, que é ao final o máis pequeniño de todo, é o que afecta a carga física durante toda unha vida, mentres que o verde que temos aquí é a agregación familiar, é dicir, a información xenética que nos transmiten os nosos familiares. Eso influe moitísimo máis que o pouco que influe a carga física durante toda unha vida para a saúde do disco intervertebral. O running de alta intensidade, agora hai moita xente que corre moitos kilómetros á semana, e que multitud de veces oín na consulta que o médico de atención primaria non lle deixa correr, o seu fisioterapeuta non lle deixa correr porque, de alguna forma, o impacto repetido que se desgasta o disco e a súa patoloxía de columna é por eso. Entón, canto credes que afecta o disco intervertebral o running de alta intensidade? Falamos de correr máis de 20 ou máis de 40 km á semana. Afecta moito, non ten efecto, non provoca daño, fortalece o disco, que credes? Realmente fortalece o disco. E os estudios dicen que correr 20 km á semana é mellor que non correr nada para o disco intervertebral. E que correr 40 km á semana, que son moitos kilómetros á semana, é mellor que correr 20 km á semana. Entonces, claramente, a ciencia vai un pouquiño en esa dirección toda. Isto claramente é así. Isto xa é xa para romper todos os esquemas que poderíades ter. Como credes que é mellor
para o disco intervertebral levantar un peso do chan con esta acción ou flexionando as rodillas e levantando coa forza dos membros inferiores. Claramente todos diríamos, porque temos na cabeza metido, que isto é así, cando realmente para o disco intervertebral a presión que se fai para o disco intervertebral é exactamente a mesma. Estamos falando todo o tempo do disco intervertebral. Tal vez aquí unha acción seña seguramente negativa para outras estruturas da columna vertebral, ou musculares, ou fasciales, ou tendinosas. Eso, por suposto. Pero para o disco intervertebral, exactamente o mismo. Vale? E xa, por último, é útil a natación para as dores lumbares ou cervicales? Creedes que sí, que pode ser útil? Estamos de acordo en que seguramente é a actividade que máis se prescribe para este tipo de patoloxías? Pois non ten evidencia de utilidade. Non ten evidencia de utilidade científica, o sea, non hai estudios científicos que demostren que a natación é útil para a patoloxía de columna lumbar, nin para a patoloxía de columna cervical. Hai un metaanálisis nada máis e que dice que non é superior a outras actividades. Entón, realmente, este é para poñer de alguma forma o fincapé na cantidade de falsos mitos, estos son 4 ou 5 que demostramos aquí. Pero como estos poderíamos nombrar decenas e decenas e seguramente miles. Ben, a patoloxía espondilótica, que é do que vamos a falar hoxe aquí, espondilosis quere decir que é unha degeneración da columna. É o mesmo que decir unha artrosis da columna vertebral. Vale? É un conxunto de lesións, unha enfermedade degenerativa da columna vertebral que inclúe a degeneración, o envellecemento de calquera ou de todas as estruturas que forman a columna vertebral. Os músculos, os tendóns, os ligamentos, os discos, as vértebras, de todo. Por tanto, unha hernia discal degenerativa tamén está incluída en esa patoloxía degenerativa de columna. Vale? A dor na patoloxía degenerativa de columna pode vir por dúas causas fundamentalmente. Unha, a dor neuroxénica, que vai ser porque, pola fisiopatoloxía desa espondilose, vai a comprimirse algunha estrutura neurolóxica, a médula espinal ou o nervio periférico, no canal ou salindo da columna vertebral, e vai dar dolor de orixe neuroxénico, que vai ter unhas características determinadas, despois veremos. Ou dolor de características mecánicas, que é porque esa estrutura, esa columna, ten unha inestabilidade debida a ese desgaste, esa inestabilidade provoca sobrecargas en diferentes estruturas e doe. E doe de maneira diferente que si estuvera unha estrutura neurolóxica comprimida. Entón, acordades destas dúas posibilidades de orixe da dor, porque isto é clave para entender a patoloxía de columna. Un dor neuroxénico por compresións de estruturas neurolóxicas e un dor mecánico por inestabilidade dos segmentos, por esa artrose, por esa degeneración. Vale? E unha cousa importantísima na patoloxía de columna é que a intensidade da dor non correlaciona coa magnitude dos cambios artrósicos na resonancia magnética, por exemplo. O sea, podemos ter unha resonancia magnética horrorosa e estar asintomáticos. E ter unha resonancia magnética perfecta e estar incapacitados pola dor lumbar. Iso pode ser na patoloxía de columna. E non é... Os pacientes enfadanse con este tipo de cuestións. Pero como que teño unha resonancia perfecta? Se non estou incapacitado. E de alguna forma, teñen que saber que iso pode ser perfectamente. E é que iso non quere decir que se esteñan inventando a patoloxía. Pode doer moito sin haber alteracións na resonancia. Iso é normal. Ben, esta é a fisiopatoloxía habitual na espondilose, na artrose de columna. Existe unha mobilidade, unha estabilidade alteradas en diferentes segmentos lumbares. Esta inestabilidade biomecánica leva a hipertrofia, a desgaste de estruturas da columna vertebral. Esta inestabilidade vai a provocar dolor mecánico. Esta hipertrofia de estruturas osteoarticulares vai poder comprimir estruturas neurolóxicas e producir dor neuroxénico. E, ademais, maior inestabilidade e cronicidade do proceso. E todo eso vai a producir disfunción e discapacidade. Isto é un pouquiño así de explicado moi rapidamente a fisiopatoloxía da patoloxía espondilótica. O meu, non te preocupes.
Como credes que desde un punto de vista quirúrxico eu na miña práctica clínica diaria podo solucionar estes problemas? Se eu teño unha estrutura ou un segmento vertebral ou varios segmentos vertebrales inestables, pois teño que darlle estabilidade. Por tanto, fago cirurxías estabilizadoras. Se o que teño son compresións de estruturas neurolóxicas, o que vou facer é descomprimir esas estruturas neurolóxicas. Por tanto, fago cirurxías descompresivas. Isto é un pouquiño a explicación. Que pasa na maioría dos casos? Que non son síndromes patolóxicos puros, solamente mecánicos, solamente neuroxénicos, e que son mistos. Por tanto, facemos cirurxías mixtas combinadas, pois descompresivas e estabilizadoras. Eso pasa en moitas ocasións. Vale? E o exercicio físico, por suposto, no cal falaremos en esta charla, super importante como tratamento para este tipo de patoloxías, pode permitirnos en cada un destes pasos fisiopatolóxicos poder solventar ou tratar a enfermedade. Vale? Vamos a intentar, estos serían un pouquiño as patoloxías máis importantes espondilóticas, de columna degenerativa. Vamos a intentar ver a lumbalxia mecánica e cervicalxia mecánica, porque son de largo as máis prevalentes e incidentes na sociedade, e, digamos, tamén a dor radicular de orixe espondilótico, pois, basicamente, pois, as hernias discales compresivas que producen lumbociatalxias ou cervicobraquialxias. Eso vamos a intentar verlo con un poquinho máis de calma, e, se nos dá tempo, vemos un poquinho o que é a estenosis de canal lumbar, que tamén ten importancia pola súa pois, gran incidencia na poboación de maioridade. Deixamos, Carlos, para outra charla a mielopatía espondilótica cervical e espondilolistesis e outras patoloxías, como poden ser as escolioses ou outro tipo de patoloxías para outra charla. Lumbalxia e cervicalxias mecánicas. Xa sabemos que o orixe destas patoloxías vai ser unha inestabilidade mecánica, producida pola artrose, polo envellecemento, polos desgastes das estruturas. Pero podemos falar de lumbalxia e cervicalxia. Eso simplemente son síntomas, é dicir, dor lumbar e dor cervical, que é diferente que os diagnósticos de lumbalxia mecánica, cervicalxia mecánica, ou inespecífica tamén chamada. Non me gusta moito ese nome, xa veremos por qué. Vamos a chamarlle mellor mecánica. Unha cousa é o síntoma, que simplemente é dor lumbar ou cervical, e outra cousa é o diagnóstico. E dícenos moito o mecánico porque dícenos moito polo que nos deixe de decir. É dicir, que non é unha lumbalxia ou unha cervicalxia por un tumor, por unha infección, por unha inflamación, por unha fractura. Non é por nada deso. É por unha alteración biomecánica. Entón, encaixa-nos ben xa en ese tipo de patoloxías. Vale? En este tipo de patoloxías, lumbalxias e cervicalxias mecánicas, temos infinidade de entidades clínicas. Desde simplemente unha lumbalxia por unha rotura muscular pequena, ou unha cervicalxia por unha contractura muscular no trapecio, desde esas pequenas lesións hasta procesos espondilóticos moi severos e avanzados, con gran degeneración artrósica da columna vertebral. Características fundamentales da dor mecánica. É unha dor que doe en línea media ou aos lados da línea media. É dicir, que vai doer na columna, encima da columna, ou aos lados da columna, na musculatura que rodea a columna. Ese é un dor de tipo axial. E o dor mecánico, a dor mecánica é de características axiales fundamentalmente. Iso é importante. Vale? E que aumenta coa realización dunha actividade. Non ten que ser unha actividade física. Pode ser unha actividade como descansar. Estou moito tempo deitado e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo sentado e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo andando e dóeme a columna lumbar. Estou moito tempo collendo pesos e dóeme a columna lumbar. Ese son as características da dor mecánica. Vale? Non é irradiado, é dicir, non dá dor a distancia, ou non ten por que dalo. Ou polo menos non ten, esa dor non sigue un dermatoma. Xa veremos o que é un dermatoma. E xa veremos por que pode dar dor irradiado. Pero, en xeral, é un dolor en línea media, pegadiño á columna ou na columna. É unha patoloxía, esta, importantísima,
porque é moi prevalente na sociedade. Estamos falando de que o 70-85% da poboación o padece en algún momento da súa vida. Estou seguro que o 85% que estamos aquí, en algún momento tuvemos algunha lumbalgia, algunha cervicalgia. É moi importante tamén desde o punto de vista socioeconómico e sanitario, porque son as principales causas de discapacidade, as principales causas de asentismo laboral. Por tanto, con un enorme coste socioeconómico en países desenvoltos. 85-90% de todas as lumbalgias e cervicalgias son mecánicas. É dicir, non son por outra causa. Non son por unha fractura, por un tumor, por unha hernia discal compresiva. Non. Son porque hai algunha alteración de inestabilidade mecánica en algún segmento da columna. E, ademais, sobre todo as cervicalgias mecánicas, teñen clara relación coa actividade profesional. Está claramente relacionadas con profesionales que traballan en frente dun ordenador 8-10 horas ao día e que teñen síntomas moi característicos de cervicalgia. Isto é unha cuestión moi importante que me gusta moito facer fincapé porque na miña práctica clínica diaria vexo de forma clara. Nesta patoloxía espondilótica de columna, especialmente na cervicalgia e na lumbalgia, existen unha serie de alguna forma chamanlle como de factores pronósticos, non? Hai uns red flags que son aqueles factores somáticos, é dicir, que se eu teño unha espondilose, teño unha discopatía, esa discopatía que é algo estrutural pode dar dor lumbar ou cervical. Se teño unha hernia discal, teño unha estenosis de canal, podo ter patoloxía de columna, podo ter dor lumbar ou incluso irradiada. Xa non digamos se teño un tumor, se teño unha fractura ou se teño unha inflamación, unha infección da columna, esos son red flags, claramente. Pero tamén temos o que se chaman yellow flags, que son factores psicolóxicos, emocionais e sociais asociados á patoloxía, que en esta patoloxía de columna, digo porque, para que esta tal vez seña desde o punto de vista de educación para a saúde tal vez a diapositiva máis importante desta presentación, é moi frecuente que este tipo de patoloxía afecte desde un punto de vista psicolóxico e emocional, pola súa cronicidade, pola súa discapacidade, pola discapacidade que provoca, e que acabe provocando un círculo vicioso no paciente que cada vez se fai máis pequeniño e do que é moi difícil salir sin un tratamento, unha educación para a saúde correcto. Por tanto, ter en conta isto. Ademais, incluso hai blue e black flags, que serían xa incluso, xa non sociais, sino factores ocupacionais, factores incluso litixiosos de baixas laborales, de incapacidades, etc. Todo eso influe na patoloxía. Fan, tanto as yellow flags como as black flags, fan que desde unha patoloxía que principalmente era somática ao principio, ou mellor, con pouca alteración estrutural, pero somática, esos factores xa psicolóxicos, emocionais, sociais, ocupacionais, laborais, van facer que se faga crónica, que se perpetúe e que se agrave. Por tanto, é unha das patoloxías nas cales este tipo de factores externos o obxectivo estrutural somático son casi tan ou máis importantes que os estruturais somáticos. Entón, isto é importante telo en conta para tratar os pacientes, porque ningún paciente, aínda que a cirugía seña perfecta, se non temos en conta estes factores, o paciente non vai a mellorar, de ninguna maneira. De feito, eu teño isto na miña consulta, no ULA, detrás de min, unha foto que fixen fai anos traballando para ONGs en África, en este caso en Senegal, un xinasio ao ar libre, feito con diferentes ferros, rodas de camión, etc. E, de alguna forma, cando a xente non ve claro ese tratamento que lle estou dicindo que ten que facer, que ten que implicarse de forma activa, e que ven todo oscuro e que é imposible de facer, poño isto de alguna forma para empezar a educar a este paciente que todo é posible facelo dun xeito proporcionado. Ben, cando temos que facer, se temos un dolor de espalda, un dolor de columna, lumbar, un dolor cervical, cando temos que empezar a facer pruebas de imaxe, cando temos que empezar a movernos? Pois sabemos que, hoxe en día, sabemos que a maioría
non sei se o puxen por aquí antes, creo que non, a maioría das lumbalxas e cervicalxas melloran no tempo de 4 ou 6 semanas. E incluso moitas delas non volven a ocurrir nunca máis. Por tanto, en teoría, non hai que facer absolutamente nada máis que tratamento sintomático e conservador hasta esas semanas, ata 4 ou 6 semanas. Non habría que facer ni siquiera unha radiografía de columna, salvo que haxa algún tipo de signos de alarma ou de red flags, de signos de que pode haber algo somático importante detrás. Se non, simplemente, tratamento conservador adecuado e ese dor iráse nun 80-90% de posibilidades de que se desaparezca e non volva a aparecer nunca máis ás 4 ou 6 semanas. Por tanto, non hai que facer ninguna proba de imaxe hasta ese momento. De acordo? E a proba inicial, idealmente, sería unha resonancia, porque aí podíamos ver todo. Oso e partes blandas. E que podemos ver nunha resonancia de un paciente con lumbalxia? Pois podemos ver unha degeneración, lumbalxia ou cervicalxia, podemos ver unha degeneración discal. Aí, gradacións, clasificación de Firman, que gradúa isto. Podemos ver como os platillos articulares dos corpos vertebrales, xusto arriba e abaixo do disco intervertebral, se poden estar degenerados tamén. E podemos clasificar, graduar a intensidade desa degeneración. Podemos ver que características ten esa alteración do disco, se está abombado, se está herniado, se está adelgazado, se ten algunha fisura anular. Podemos velo. E todo isto pode ser orixe de dor. Hai dor que é de orixe discoxénico. O disco como xerador de dor lumbar. Pero de dor mecánico, estamos falando, Ademais, sabemos que o disco intervertebral en condicións normales ten unha inervación, é dicir, ten nervios que o inervan, que recollen información sensitiva e nociceptiva da dor dese disco, que normalmente son nervios que están na periferia do disco, son poucos e na periferia, pero nos discos enfermos, degenerados, esa inervación distribúese de forma homoxénea por todo o disco e recolle máis información, por tanto, ten máis capacidade para doer ese disco, os discos degenerados. Isto sabémoslo hoxe en día. E ademais as facetas articulares tamén poden estar inflamadas, as facetas como podemos ter unha rodilla ou un ombro inflamado e con líquido intraarticular, con edema, e que doe unha rodilla, que doe un ombro, exactamente igual ás articulacións da columna vertebral. Se están sobrecargadas porque están inestables, outras estruturas, elas mismas, e se sobrecargan as superficies articulares, vanse edematizar e van doer, e tamén é outro orixe de dor lumbar ou de dor cervical. ¿Vale? Este tipo de dor facetario podería dar dor irradiado hacia os membros inferiores, no caso da columna lumbar, hacia os membros superiores, no caso da columna cervical. Pero non sigue un traxecto neurolóxico, senón que é un traxecto máis parcheado. Isto teríamos os que deixaran nosotros, os profesionales, saber distinguir se é algo neuroxénico ou é algo facetario. E despois, a columna vertebral ten unhas curvas normales, ten unha lordosis cervical, ten unha cifosis dorsal e unha lordosis lumbar. E se as curvas están aí é por algo, porque fai miles e miles de anos, cando nos puxemos de pé, cambiamos a estrutura da nosa columna vertebral e conformamos estas curvas porque é máis estable a columna vertebral desta forma que sin curvas, que sin estas curvas. E se están aí é por algo. E se non están, entón tamén é orixe de inestabilidade e de dor mecánico lumbar ou cervical. Que temos que facer entonces en esas primeiras 4 ou 6 semanas ou incluso algún tempo despois? Pois sempre tratamento conservador. Nunca se fai un tratamento quirúrxico de inicio, salvo que haxa signos de alarma, sobre todo neurolóxicos, neuroxénicos. Que facemos como tratamento conservador? Pois o repouso en cama? Non. Non indicado de ninguna forma. O menos posible, 2-4 días como máximo, e manterse todo activo posible, é clave. En canto podamos comezar a andar, ainda que sea con molestias, comezamos a andar, porque cando antes empezamos a andar, antes empezamos a movernos, antes vai pasar esa lumbalxia, esa cervicalxia. Educación, isto que estamos facendo agora, é importantísimo. É tratamento analxésico e sintomático, AINES en fase aguda e analxésicos en fase subaguda crónica. Clara evidencia de que a rehabilitación, sobre todo o exercicio físico, ten
utilidade desde o punto de vista científico para solucionar esta patoloxía. Non está recomendado nin esteroides, nin colchicina, nin antidepresivos, nin TENS, nin tracción, nin diatermia, nin criotermia ou crioterapia, nin ultrasonidos, nin órtesis, nin biofeedback, nin acupuntura, nin infiltracións ligamentosas ou de puntos gatillo. Non están recomendadas porque non teñen evidencia de utilidade. O tabaco ten clara relación con as lumbalxias que van mal, aquelas que teñen peor pronóstico, exactamente igual que a obesidade. Ademais, tamén podemos facer a cabalo, entre tratamentos máis conservadores e quirúrxicos, algo intermedio, que son as infiltracións. As infiltracións, basicamente, é pinchar con unha agulla na columna vertebral en diferentes estruturas e deixar aí o medicamento. Ou queimar algunha estrutura con radiofrecuencia. Vale? Teñen indicación e teñen utilidade, pero son tratamentos sintomáticos, non soluciona o problema. Vale? E despois o tratamento quirúrxico. Cando temos que operar unha lumbalgia mecánica? Pois despois de haber feito un tratamento conservador correcto durante un tempo prolongado. E que ese tratamento conservador correcto, incluindo todo o que acabo de decir agora, non logre controlar a dor, e que esa dor seña incapacitante para actividades da vida diaria, e que haxa na resonancia, nas probas de imaxe, claramente estruturas, segmentos inestables e espondiloartrósicos, aos cales podamos botarlle a culpa. En ese caso, podemos sentar a indicación da ciruxía desta patoloxía. E que se a dor é mecánica, fundamentalmente, porque estamos falando de lumbalgia ou cervicalgia mecánica, se a dor é mecánica, que tipo de ciruxía credes que vamos a facer? Unha ciruxía estabilizadora ou unha ciruxía descompresiva? Unha ciruxía estabilizadora. Vamos a darlle estabilidade a esa columna, porque, por lo tanto, fundamentalmente, vamos a facer artrodesis instrumentadas, máis menos descompresión. Xa vos digo que normalmente os casos son mixtos. As entidades clínicas son mixtas, compresivas e inestables. Como facemos isto? Pois basicamente poñendo tornillos a través dos pedículos nas vértebras, un a cada lado, por suposto, e unindo as súas cabezas con unhas barras laterales, de forma que eses segmentos queden fijados. E despois, sacando o disco e poñendo un cajetín no seu lugar, unindo un corpo vertebral co outro. De forma que quede fixada a columna vertebral 360 grados por diante e por detrás. Vale? O disco intervertebral podemos sacalo desde diferentes abordajes e implantar diferentes cajetines. Neste caso, isto sería un PLIF, isto sería un TLIF que se pon transarticular, un pouco máis lateral. Estos son ejemplos de pacientes meus, por suposto, todos os pacientes firmaron co consentimento para que eu poda mostrar as imaxes. Tornillos transpediculares, e vemos aquí o cajetín intersomático, se nos fijamos ben, cajetín intersomático e tornillos transpediculares. O mismo nun escáner, cos tornillos transpediculares e os cajetines intersomáticos, e se vos fijades aquí a descompresión, aquí temos espinosas e aquí non temos nada. Está o canal descomprimido por detrás, porque este paciente facíalle falta esa descompresión tamén, además de fijar. Aquí vemos outros cortes axiales, cos tornillos e cos cajetines, pero tamén podemos poñer os cajetines. Hoxe en día xa este abordaje, aínda que o fixemos hasta fai pouco, está xa pois un pouquiño obsoleto, podemos decir, e facemos hoxe en día pois, o ALIF e o LIF por diante, desde a barriga, accedemos á columna lumbar e poñemos cajetines máis grandes e que fijan mellor a columna vertebral lumbar, como este de OLIF ou este de ALIF ou este de OLIF. Este é un exemplo de como facemos o abordaxe para a columna vertebral, para facer o LIF ou OLIF. Este é un exemplo dun paciente con un cajetín posto por diante por unha abordaxe anterior. É rara a indicación de ciruxía para unha cervicalgia mecánica, eminentemente rara. Pode habela, case sempre asociada a outras enfermedades sistémicas, pero tamén pode ser posible facer unha indicación de unha ciruxía estabilizadora por unha cervicalgia mecánica. En este caso vemos un exemplo con dous cajetines cervicales postos por vía anterior. Bien, e pasamos agora a outra serie de cousas. Si falamos por agora de dor mecánica e ciruxías estabilizadoras, tratamento conservador e ciruxías estabilizadoras, agora vamos a falar de dor neuroxénica. A dor neuroxénica máis, digamos, clara como exemplo, que algo na columna comprime un nervio, e ese nervio vai a doer, cunhas características determinadas, moi diferentes ás que acabamos de explicar agora.
En este caso, é un dor agudo, constante, da igual a posición que nos poñamos. Prácticamente, doe de forma continua hacia unha extremidade. Se é lumbar a dor, se é lumbar a causa, será hacia os membros inferiores. Se é cervical a causa, será hacia os membros superiores. E sigue un trayecto constante, un trayecto determinado, que o paciente pode marcar incluso a punta de dedo. O dor empezame aquí, e baixame por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Isto é moi importante para nosotros como información, porque nos marca exactamente a raíz que está afectada. E se esa raíz afectada nos coincide na resonancia con algunha alteración estrutural que pode afectala, entonces temos o diagnóstico xa feito. Entonces, sigue o que falamos de dermatomas, é dicir, unhos trayectos neurolóxicos que nosotros conocemos, non tens por que conocer, pero é así, de acordo? E ademais tamén afecta a miotomas, é dicir, ese nervio non solamente vai enervar unha estrutura, unha rexión da pel, estruturas corporais determinadas para recibir información sensitiva, sino que leva información motora para mover músculos. Uns músculos concretos cada raíz. E se temos unha paresia, unha debilidade en certo movimento, sabemos que músculo fai ese movimento, por tanto, sabemos que raíz pode estar afectada. Vale? Por eso, isto é clave no diagnóstico. Vale? E además, isto sabemos que este tipo de patologías aumenta cos probas de provocación. Por exemplo, se temos unha hernia discal lumbar e temos comprimida unha raíz lumbar, baixa sobre todo, e facemos un estiramento do membro inferior, co membro inferior extendido totalmente na camilla, é unha maniobra de Lasegue, unha proba de provocación radicular pues, clásica, vamos a aumentar ese dor, porque estamos estirando ese nervio que está comprimido. Este dor que é de orixe compresivo neurolóxico pode empeorar por probas de provocación, como pode ser esta que vos digo, o Lasegue en membros inferiores ou incluso os membros superiores, cando a causante dunha cervicobraquialxa é unha hernia discal cervical, normalmente levantar o membro superior e apoiarlo na cabeza fai que se relaxe. Neste caso non é de provocación, sino de relaxación. Relaxa a dor. Eso podemos dar información de que pode ser por esta causa. Entón, isto é un pouquiño para que tamén que saiades de aquí sabendo un pouquiño a nomenclatura e por que a veces falamos de protrusión ou de hernia discal ou de extrusión discal, etc. etc. Entón, isto é un disco normal. Un bulging ou abombamento sería cando o disco abomba circunferencialmente máis alá do que debería. Pero non hai ningún tipo de hernia. Unha hernia discal, estas son os tipos de hernia discal que hai. E pode ser unha hernia discal protruída ou protrusión discal, sería como a máis pequenas das hernias discales, cando a base é máis grande que a longitude, que a profundidade da hernia. Unha hernia discal extruída, cando é menos ancha a base do que é de larga ou de profunda hernia discal, ou incluso secuestrada, cando o fragmento de hernia discal está separado do resto do disco. Vale? Entón, isto xa é un poquinho de nomenclatura en relación a isto. Ademais, nosotros sabemos, en función de que espacio, por exemplo, existe un L4 L5, sabemos que se a hernia é moi central, que podería afectar a raíz L5, que é esta, que vai salir entre L5 e S1. Ou se é moi lateral, e afecta a raíz no foramen, salindo xa, podería afectar a raíz de L4. Entón, isto é para que entendades que simplemente coa información clínica e coas probas de imaxe podemos saber moito en relación a patoloxía. E todo isto debe cadrar como un puzzle para facer o diagnóstico. A historia natural destas enfermedades é importante que a entendades. É que tamén, como pasaba coas lumbaxes cervicais mecánicas, 80-90% das dores radiculares compresivas por unha hernia discal melloran no plazo de 6 a 8 semanas, 80-90% dos casos. Por tanto, melloran e non volven a aparecer nunca máis. Por tanto, razonablemente, non debemos facer nada agresivo, nada que se saia do normal, digamos, hasta ese tempo, hasta esas 8 ou 9 semanas. Hasta esas 8 semanas, máis ou menos. Ou 6 ou 8 semanas. É dicir, non temos que facer ninguna proba de imaxe
moito menos unha resonancia, hasta que pasen 6 semanas. A dor se mantén, é incapacitante. Aí sí que hai indicación de facer unha resonancia ou outra proba de imaxe. Sobre todo unha resonancia. E, sobre todo, non hai indicación, por moito que seña a dor, se non hai signos de alarma neurolóxicos, non hai indicación de facer ningún tipo de cirurxía, aínda que teña un dor incapacitante, teña que ir a urxencia, se teña que poñer tratamento por vía intravenosa, intramuscular, vía oral, estou afectado, non podo traballar. Sí, sabémolo, pero non hai que facer nada, porque facer unha cirurxía antes de 6 ou 8 semanas é malo para o paciente. Non é que non queramos facela nosotros, é que é malo. Estamos causando un daño maior que o beneficio que causaríamos esperando 6 semanas de tratamento conservador. Por tanto, importante eso. Non probas de imaxe e non tratamentos agresivos, quirúrxicos, antes de 6 ou 8 semanas. No dor radicular de orixe espondilótico cervical e lumbar, a non ser que haxa signos de alarma, que eso temos que ser nosotros que nos teñamos que distinguir. De todas formas, falaremoslos aquí. En ese momento, por que sucede isto? Porque o 66% das hernias discales, isto é algo tamén que os pacientes que se quedan como sorprendidos, porque é algo que non se suele saber, igual que unha hernia discal sale, se protrúe, ou se hernia, ou se secuestra, e cambia de posición ou se reabsorbe e deixa de ser compresiva. Eso pasa casi no 70% dos casos, que a hernia discal desaparece ou que cambia de posición e deixa de comprimir. E, por tanto, deixa de causar síntomas. Isto é a razón fundamental de que melloren a maioría dos pacientes. Todos os daqui nos fixéramos unha resonancia, máis do 1/3 de nosotros teríamos hernias discales. Asintomáticas, grandes algúns de nosotros seguramente, pero asintomáticas, non compresivas, e darnos igual eso, non pasa absolutamente nada. Entón, faríamos esta resonancia despois de 4 ou 6 semanas, non antes. En calquer momento, se hai red flags, déficits neurolóxicos fundamentalmente. Isto sería unha resonancia de columna lumbar cunha hernia discal grande, L4, L5, para central esquerda, en este caso. Este é o lado esquerdo, este é o dereito. Ben, isto é unha hernia discal cervical, en este caso, aquí a vemos, é C2, 3, 4, 5, 6, 7, central, en este caso. Vale? Bien, xa dixemos, o 90% das lumbocetalgias agudas resolvense en 6-12 semanas. Por tanto, o tratamento quirúrxico debe se retrasar polo menos hasta ese momento. Isto conseguimos evitar máis da metade das cirurxías facendo este tipo de actividade existencial. Facémolo por vosotros, non o facemos por nosotros. Tedes que entendelo, porque moitas veces isto parece que non queremos operar os pacientes. Non, queremos o mellor para o paciente. Pero si ben é certo, isto xa estou tirando pedras contra o meu terriado porque a sanidade pública non sempre cumple isto, retrasar a cirurxía cando xa está indicada máis alá de 6-9 meses podería ter efectos negativos para o paciente. De calquer forma, tedes que tamén saber, isto é algo difícil de entender, se un paciente leva 2, 3, 4 meses con unha lumbociatalgia producida por unha hernia discal lumbar, sintomática, incapacitante para facer vida diaria, con indicación quirúrxica, por tanto, se en ese momento, 2-3 meses, o paciente se opera, o paciente vai a mellorar de forma radical no mismo momento que se desperta da anestesia. Pero a medio plazo, estamos falando de medio plazo, uns 2 anos de media, e xa non digamos a largo plazo, uns 10 anos de media, os 2 anos de media, os pacientes están similares aos non operados. E os 10 anos de media están exactamente igual, sin diferencias significativas na ciencia. Dice que non hai diferencias entre os pacientes operados e os non operados. Entón, que é o que logramos coa cirugía? Ben, pois porque de media, estamos falando de 2 anos, a veces son 5, a veces son 1 ano e medio. O que logramos é que un paciente non teña que estar incapacitado durante anos e anos e anos coas consecuencias que pode ter psicolóxicas, emocionales, laborales, etcétera, para a súa vida. Eso é o que logramos. Bien, entón, que facemos en primer momento? Esas primeiras semanas ou cando estamos ensayando o tratamento conservador? Pois facemos, sobre todo, exercicio físico. Exercicio físico correctamente pautado e prescrito. Non ten evidencia de utilidade nin o repouso en cama, nin a acupuntura, nin a terapia manual, masoterapia, ultrasonidos ou termoterapia. E non se deben utilizar baixo ningún concepto nin órtesis, lumbares, faixas e todo isto, nin electroterapia en calquera das súas formas. Non teñen efecto.
Hai que facer, por tanto, exercicio físico, hai que facer tratamento analxésico sintomático, hai nese fase aguda analxésicos puros en fase a súa aguda crónica, non hai que tomar nin antidepresivos, nin relaxantes musculares, nin benzodiazepinas. Estarían indicadas tamén certo tipo de infiltracións raquídeas e de radiofrecuencia, como dixemos antes. Algúnas terapias en pacientes seleccionados, como pode ser nucleoplastias, descompresiones discales percutáneas, poderían ter certa cabida, certa indicación. Non, por agora, terapias de medicina regenerativa. E o tratamento quirúrxico, despois desas 6-8 semanas de tratamento conservador correctamente feito, cando o dolor é predominantemente irradiado, é dicir, sigue un dermatoma concreto, afecta a un dermatoma concreto, non é un dolor axial mecánico, sino que é compresivo neuroxénico, ou hai déficit motor, e sobre todo se todas as pezas concordan a clínica co que vemos nas probas de imaxe. Cando temos que facer unha cirurxía urxente, isto é importante tamén que o sepades. Cando sí ou sí temos que ir por urxencias porque nos teñen que facer unha resonancia por si hai algunha causa estrutural que teñamos que solucionar. Porque cando existen ese tipo de cuestións, non é o mismo operar o paciente 2 días despois que durante as primeiras 12-48 horas. Vale? Un síndrome de cola de cabalo, isto sucede cando hai unha hernia grande, alta como esta, que comprime dentro do canal todas esas raíces nerviosas que forman a cola de cabalo, esa coleta que decía antes, que vai dentro do canal. Comprime moitas raíces ao mesmo tempo, incluídas as últimas sacras, que van a afectar o suelo pélvico. Pode haber, entonces, incontinencia ou retención urinaria, dor en sí de montar, porque afecta esos dermatomas sacros do suelo pélvico, pareisas motoras, vale? Ese síndrome de cola de cabalo é indicación de facer unha resonancia urxente, é indicación de facer unha cirurxía urxente se hai unha hernia discal que sexa causa deses síntomas. Un déficit motor severo, se de repente o pé non o podemos levantar ou non podemos acelerar no coche, pero cando digo non podemos facer o movimento, é que non podemos facelo. É que mandamos facer a orde, o noso cerebro, de facer ese movimento, por exemplo, de flexión plantar ou de flexión dorsal do pé, e o pé non responde. Non é que se o fago me doe, entón non o fago. Non estamos falando de eso. Estamos falando de que non o podo facer porque o pé non se move, a pesar de que eu quero movelo. Ese tipo de parexia motora. Eso é indicación para facer resonancia urxente e cirurxía urxente. Vale? E outras, basicamente, son as dúas indicacións que son raras, moi raras, pero que podrían estar presentes e se o síndrome de cola de cabalo ou unha parexia motora está franca, están presentes, hai indicación de facer unha resonancia no mesmo momento e de facer unha cirurxía se hai unha causa estrutural que o provoque. E cirurxías preferentes no caso de mielopatía cervical, unha compresión da médula espinal a nivel cervical, de evolución subaguda, pois sería unha cirurxía preferente, ou un déficit motor pois que xa leva máis de 2 ou 3 días presente, xa non hai unha indicación de facelo de forma urxente, senón que habría que facelo canto antes, pero xa non importa facelo 4 ou 5 días despois. Vale? E que facemos para descomprimir? Pois facemos fundamentalmente, a nivel lumbar, unha microdisectomía. Utilizamos un microscopio que é este de aquí. Non é un microscopio pequeniño como habitual. É isto que temos aquí, con pantallas e con os visores. Estamos operando un campo moi pequeniño, chamase micro porque realmente o campo quirúrxico ten 2 centímetros de diámetro, nada máis. Estamos con micromovementos. Entón, é unha cirurxía moi pouco invasiva. Sacamos moi pouca parte da vértebra para entrar e para sacar a hernia discal e deixar descomprimido o nervio, que é o que facemos. Basicamente, facemos unha ventaniña aquí no oso e entramos para descomprimir a raíz que pode estar salindo por aquí o que pode estar salindo por aquí. E facemos unha ventanilla e descomprimimos, quitamos a hernia discal e descomprimimos esa raíz. Eso é o que facemos. Solamente eso. E ese é o indicado a facer no caso dunha hernia discal compresiva que causa unha lumbociotalgia ou unha cervicobraquialgia. No caso da cervicobraquialgia o que facemos é unha microdisectomía anterior, porque non podemos entrar por detrás, porque temos a médula espiral polo medio. E cando se trata dunha cervicobraquialgia por unha hernia discal cervical, entramos por diante. Entramos por diante, por unha abordaxe que é relativamente seguro, facemos moitísimas veces, ademais, no ano, e sacamos todo o disco, incluído a parte de atrás, que é onde está a hernia discal,
e descomprimimos a estrutura neurolóxica que está comprimida por esa red discal. E aquí sí que poñemos un cajetín no lugar do disco para unir un corpo con outro. Estes son os cajetines que poñemos, a veces se son varios, pois poñemos unha placa anterior. Este é o resultado quirúrgico, pois co cajetín que vemos aquí, vale? Bien, e por último, vamos a ir xa acabando, catro pinceladas sobre a estenosis del canal lumbar. Quero nombrala porque é hoxe en día a indicación máis frecuente de cirugía de columna en xeral, e sobre todo en pacientes maiores de 65 anos. Isto o que sucede é basicamente que isto é un canal vertebral normal, isto é un canal vertebral estenótico. É o que falamos ao principio. Esa inestabilidade das estruturas, o corpo intenta defenderse desa inestabilidade hipertrofiando estruturas, intentando facelas máis fortes. E o que fai é comprimir estruturas neurolóxicas. Pode estar comprimidas dentro do canal ou emerxendo polos forámenes. Esa compresión neurolóxica vai a producir síntomas neurolóxicos, dolor neurolóxico. Neste caso, ademais, cando a estenosis é de canal central, hai un síntoma que é moi característico desta patoloxía, é a claudicación neuróxena. É dicir, o paciente comeza a andar, o paciente pode estar sentado, aguanta máis ou menos, pero comeza a andar, ou comeza a facer unha actividade, e anda unha serie de metros determinada, 500 metros, ou 15 minutos, e ten que parar. E ten que sentarse, porque lle doe moito a espalda e dor hacia os membros inferiores, sobre todo hacia os muslos, con formigueos, con corrientazos, con disestesias, con sensación de temperatura, de frío, de calor nas pernas. Espera un momentiño, descansa, 5 ou 10 minutos, e pode volver a camiñar outra vez, outro cuarto de hora, outros 500 metros, e volve a suceder outra vez. Chamase claudicación neuróxena, é característica desta estenosis de canal central. A estenosis é de receso lateral ou de foramen. Entón, o que vamos a ter é unha sintomatoloxía moi similar a que teríamos por unha hernia discal compresiva. Vale? Bien, e o que facemos para isto fundamentalmente é descomprimir. A indicación prínceps en este tipo de patoloxías é a laminectomía, é dicir, sacamos a parte de atrás da vértebra e deixamos descomprimido o canal. É un tubo, o cal lle sacamos a parte de atrás, e, por tanto, queda descomprimido ese tubo. E os nervios baixan libres polo canal. Isto é o que facemos normalmente. E deixamos, a veces, a descompresión máis fusión, pois a veces temos que facela cando hai datos de deformidade, cando hai estenosis foraminal sintomática, cando hai espondilolistesis, inestabilidade manifesta dese segmento, ou temos que sacar tantas estruturas da vértebra que o vamos a inestabilizar nos outros. Entón, descomprimimos e fixamos á vez. Vale? Bien, e xa para acabar, dúas notas sobre o exercicio físico que creo que é moi importante. En xeral, tedes que saber que en xeral na medicina, en calquer patoloxía, pero especialmente na patoloxía espondilótica, na patoloxía degenerativa de columna, calquer tratamento dentro do tratamento conservador que debedes facer, calquer tratamento que seña pasivo, é dicir, que vosotros non fagades, non sirve. Esa é a regla así para acordarvos. O sea, se eu non estou facendo nada e mo están facendo a min, non vale para nada. Sempre. Sin excepción ninguna. Cando eu me implico e fago de forma activa, ese vale. Acordadevos sempre, porque sempre é así. En xeral é así sempre. Hai moitos tratamentos, sobre todo os pasivos, recomendacións xerais, repouso en cama, acupuntura, terapia manual, masoterapia, ultrasonidos, termoterapia, osteopatía, terapia manual, que tenden a ser ineficaces, que presentan inconsistencia na evidencia científica, é dicir, a veces sí, a veces no, ou incluso contradicións na literatura científica. Mentres que hai outros que claramente melloran a dor, a función e a saúde mental en pacientes con lumbalgia e cervicalgia. E son, basicamente, exercicio físico. En diferentes formas, pero exercicio físico. Realmente non se sabe moi ben que tipo de exercicio físico é mellor que outro para este tipo de patoloxías. Non temos unha certeza absoluta. Pero o que sabemos é que moverse é bon. Temos absoluta certeza deso. E que
incluso non ten por que ser en forma de exercicio físico, pode ser simplemente integrando a actividade física na vida diaria. Sería suficiente. É dicir, ir a andar unha hora ao día, pois ir ao traballo ou volver, ter que facer algunha actividade pois, física pola casa, sería suficiente prácticamente con eso, para ter un mellor manexo da patoloxía. Pero hai unha serie de exercicio, unha serie de, digamos, de metodoloxía de exercicio físico que ten unha amplia cantidade e relativa calidade científica de utilidade na literatura científica. É o exercicio chamado de control motor ou de estabilización ou de core. Seguramente o escoitastes moitas veces. Vamos a fortalecer o core abdominolumbar. Bueno, pues podemos falar de core abdominolumbar ou incluso de core cérvico escapulotorácico. Tamén podemos falar de core cervical. Vale? O que busca este tipo de exercicio físico é potenciar os músculos profundos do tronco, da columna, que teñen, sobre todo, moita función estabilizadora. Xa vos sona isto de charla. Entón, se estamos fortalecendo os músculos estabilizadores e a estabilidade ou inestabilidade é a causa primeira de toda esta patoloxía, pois razonablemente isto vai a ser útil seguramente. Hai que comprobarlo científicamente, e foi comprobado, pero isto é así. Pero non solamente teñen funcións estabilizadoras, sino tamén función pilar de absorción, transferencia de forzas, e tamén producen movimento, porque a columna vertebral móvese. Flexiona, unha vértebra sobre outra, flexiónase, inclínase e rótase. Estos músculos tamén fan ese tipo de movimentos segmentarios. Vale? Por tanto, este tipo de exercicio físico debe de alguna forma, incluir tanto movimentos, tanto exercicios, digamos, isométricos e estabilizadores, como tamén exercicios indicados para producir músculos segmentarios, tanto da columna como de transferencia de forzas hacia os membros, non solamente quedarnos en un tipo de exercicios. Vale? Está demostrado que os pacientes con lumbalgia mecánica teñen unha disminución de forza e resistencia nos músculos da columna, teñen atrofia muscular e infiltración destes músculos, sobre todo dos profundos. Teñen unha disminución da mobilidade da columna para compensar esta falta de forza dos músculos profundos. E teñen un retraso no inicio da actividade desta musculatura, é dicir, están débiles, son pequenos e funcionan tarde. Iso é un pouquinho o resumen dos músculos profundos tónicos nos pacientes con lumbalgia. E ademais sabemos que outros músculos que non son da columna propiamente, sino que cruzan a cadera, os glúteos, tamén teñen unha actividade, unha forza disminuída e alteran a articulación sacroiliaca, que é a seguinte, a que xunta, digamos, a columna cos membros inferiores. E ademais, sabemos que a debilidade de certos músculos, sobre todo os glúteos, afecta, é característica dos pacientes con lumbalgia mecánica, e que a disminución de forza e sobre todo de mobilidade e flexibilidade, de acortamento, digamos, de certos músculos como o piriforme, os isquios, os psoas e o tensor da fascia lata, é característica tamén deste tipo de pacientes. Por tanto, aquí temos xa o, digamos, o abanico de cousas que temos que facer nun paciente con patoloxía lumbar. Temos que este entrenamento de estabilización lumbar en pacientes con lumbalgia crónica comprobouse de forma amplia na literatura, en metaanálisis, todos estos, que mellora a función en visión global de recuperación, discapacidade de factores psicosociales, mellora a dor lumbar irradiada, mellora a forza e estabilidade da columna lumbar. E que ademais, se xuntamos forza e flexibilidade de músculos que cruzan a cadera, pois melloramos todos estes obxectivos. De forma moi similar, xa para acabar, nos pacientes con cervicalgia, vese que hai un alterado control motor e disminución de forza tamén de músculos cervicales profundos, sobre todo. Que hai atrofia muscular e infiltración grasa destes músculos, é dicir, que teñen, de alguna forma, características estructurales peores que os pacientes sin cervicalgia. Hai tamén que existe unha disminución da actividade destes músculos. E se disminúe a actividade dos músculos profundos, estabilizadores, fundamentalmente, os músculos superficiales que non están diseñados para estabilizar, sino para mover a cabeza, mover os membros superiores, teñen que tomar esta actividade estabilizadora. E non están diseñados para isto. E doen, e de aí, pois, unha entidade clínica que é moi frecuente, que é a mialgia do trapecio, sobre todo en pacientes que pasan moito tempo mirando para un ordenador, con contracturas musculares, con dor nos trapecios, con puntos gatillo dolorosos, con dor de cabeza en casquete, con mareos. Isto é moi característico. Todo por este tipo de cuestións. Non é porque teña ninguna estrutura comprimida, é porque hai unha alteración biomecánica e os músculos profundos están funcionando mal. Por tanto, que temos que facer? Operar? Tomar fármacos? Non.
fortalecer a musculatura profunda e estabilizar esa columna cervical. Ademais, sabemos que non solamente músculos da columna cervical, sino músculos da escápula, que controlan a escápula, que se abra e que se peche con normalidade, son importantes para a columna cervical. Por tanto, entrenamiento de estabilización cervical en pacientes con cervicalidade crónica mellora a discapacidade de factores psicosociales, mellora dor cervical irradiado e mellora a forza de reducción de certas parámetros de coordinación intermuscular e intramuscular. Además, si añadimos ou engadimos o entrenamento de mobilidade escapular o entrenamento de estabilidade cervical, conseguimos aumentar os efectos do entrenamento. Canto temos que entrenar, como temos que entrenar? Polo menos sesións de 30 minutos, 3 a 5 días a semana, e alta intensidade. Non vale con facer 4 movimentos, 4 estiramentos e creer que eso vai ser o suficiente para que o noso corpo se adapte. Non, ten que ser un entrenamento en condicións e a ciencia fala de alta intensidade. Outros tipos, hai que facelo con exercicios analíticos, estruturados, en sesións máis clásicas de exercicio físico. Non ten por que ser. Pode ser en forma de pilates, ten evidencia científica. Pode ser en forma de yoga, ten evidencia científica. Pode ser en forma de exercicio físico en medio acuático, aquagym, ten certa evidencia científica. Ou incluso pode ser en forma de marcha, de andar. É un exercicio moi bon para fortalecer os músculos estabilizadores. Sería suficiente incluso con facer a marcha, pero sería ideal que fixéramos, pois, ao mellor, algo de forza, resistencia ou pilates e seguramente algo de capacidade aeróbica en forma de marcha ou incluso de marcha nórdica, tamén ten evidencia de utilidade. Este exercicio físico só cando facemos o tratamento conservador? Non. Porque se facemos un tratamento quirúrxico é algo que é clave tamén entender, non estamos, bueno, pues, opérome, así non teño que ir ao gimnasio. Non. En ese caso é máis obligatorio aínda. Moito máis obligatorio aínda. Antes e despois da cirurxía. Para ter un efecto completo. Porque a veces o efecto solo da cirurxía non é suficiente. Por tanto, isto é clave entendelo tamén. Vale? E nada, eu creo que vamos a acabar aquí. Disculpade ao mellor se foi un pouco densa. Perdoade se ao mellor algunha cousa que falei pode ser un pouquiño así, non sei, lle pode dar un pouquiño de impresión a alguén. Seguramente foi a causa do mareo, non sei. Espero que saiades daqui con algunhas, bueno, con un pouquiño máis de conocemento en relación á patoloxía de columna. Entendede que en 45 minutos, 50 minutos é moi difícil falar destes temas e sobre todo intentar que se entendan as cousas que quería explicar. E agardo que fora do voso gusto e que seña útil para todos vos. Vale, moitas gracias. Se alguén quere facer algunha pregunta ou algunha inquietude, por suposto, pois pode facela. Claro, isto é algo tamén moi repetido. Pregunta se ir á fisioterapia se é bon. Ben, vamos a facer unha resposta bastante completa. Entonces, a masoterapia, vamos a falar primeiro da masoterapia e despois da terapia manual. A terapia manual, de alguna forma, esas terapias nas cales se manipulan estruturas vertebrales que poden ter lesiones articulares funcionales, non? As manipulacións vertebrales, comúnmente chamadas. Entonces, calquera destas terapias, a masoterapia sobre todo, é un tratamento eminentemente sintomático. Sintomático. Se eu teño unha contratura muscular e fago un masaxe, unha masoterapia, pódeme aliviar esa contratura muscular. Pero non estou solucionando a causa da contratura muscular, que é a inestabilidade ou a alteración na columna que poda haber. Por tanto, pódeme aliviar un día, 2 días, 3 días o mellor a dor? Sí. Si buscamos eso, sí, está indicado. En fase aguda, está claramente indicado porque nos permite, seguramente, salir antes dese período agudo, subagudo. Aí sí. En período crónico, de forma sintomática, sí, pode estar indicada, pero non soluciona a causa da enfermedade, por tanto, non soluciona a enfermedade. Non soluciona a lesión. Vale? As terapias manuales
osteopatía, terapia manual, manipulación vertebral, teñen unha evidencia científica inconsistente. É moi difícil probar científicamente que ese tipo de terapias funcionen de forma aislada, porque aparte nunca se utilizan de forma aislada. Esa é un poquinho a crítica científica que se fai. De forma que é raro que solamente fagamos unha manipulación vertebral e nada máis como terapia. Entón, como terapia única, ten evidencia inconsistente na literatura. Ahora, nun proxecto, nun plan coherente de rehabilitación e readaptación xunto con exercicio físico correctamente pautado, sí, seguramente teña a súa utilidade, por suposto que sí. Por tanto, isto pode nos permitir, este tipo de terapias manuales, osteopatía, manipulación vertebral, no seno de un programa de exercicio físico correctamente pautado? Sí, podría ter, sabendo que ten inconsistencia de evidencia na literatura científica, pero sí podría ter. Masoterapia como tratamento sintomático? Sí podría ter, pero recordade, non solucionan as causas fundamentales da patoloxía, que son as inestabilidades ou alteraciones estruturales que pode haber na columna vertebral. Por tanto, exercicio físico como tratamento conservador debe ser o principal con toda certeza. Na literatura é o que máis evidencia ten, por suposto. Sí. Yo le quería preguntar, relacionado con las típicas ciáticas, ¿no? Mi pregunta, bueno, para prevenirlas, que creo que ya me contestó con el tema del ejercicio físico, etcétera, pero cuando se padece una ciática, que normalmente suele ser ese periodo de tiempo que mencionaba antes, entre 4 o 6 semanas, lo típico, ¿no? Cuando te dicen, pon la manta eléctrica, el calor, le ponemos frío, y luego las típicas cremas de, bueno, Fisiocrem, ¿esto realmente es efectivo? Nada, en absoluto. Entonces, cremas non vai ter ningún tipo de utilidade. Pode haber algunha crema que poda ter algún tipo de utilidade en calmar o dolor por un mecanismo que é de porta de entrada. Podería ser dai, non porque vayamos a reducir a inflamación do nervio, nin que vayamos a eso, desde logo que non. Si, por teoría de porta de entrada, que, bueno, non vamos a meternos agora en eso, desde un punto de vista, basicamente, que son pomadas ou cremas que estimulan os receptores sensitivos, que de alguma forma están activando, están cortando a entrada de estímulos nociceptivos dolorosos. Esos poderían ter certa utilidade, pero non en exceso, ni moito menos. Entón, en ese caso, o mismo, lumbociatalxias agudas, tratamento sintomático conservador durante 6 ou 8 semanas. Que é tratamento sintomático conservador? Fármacos, AINES ou incluso algún corticoide en fase aguda, analxésicos puros en fase subaguda crónica, é dicir, 7 días, 10 como moito, AINES, corticoides e despois analxésicos puros en período subagudo e crónico. E manterse todo o activo posible. E exercicio físico. E aí si, ao mellor, tratamento sintomático de fisioterapia podería estar indicado, pois, electroterapia sintomática, termoterapia sintomática, masoterapia sintomática, podería estar indicado en fase aguda, pero só como tratamento sintomático. O que máis nos vai a facer volver a estar asintomáticos é actividade. Actividade. Tratamento sintomático para controlar os síntomas e volver a actividade canto antes. Vale? Sí.